Bueno, pois, moi bons días a todos e a todas. Grazas por acompañarnos nesta conferencia de prensa posterior á Xunta de Goberno que vimos de celebrar e donde demos luz verde por actuacións por un valor de máis de 5 millóns de euros. O detalle, demos luz verde ao novo circuito de artes escénicas ou máis escénicas, dotado con 190.000 euros, que é o que se aprobou definitivamente. Aprobamos o reparto dos 160 obradoiros de benestar do programa Provincia Activa, cun orzamento de 265.000 euros. Demos luz verde tamén a melloras e infraestructuras deportivas, o abeiro do terceiro plan extraordinario, con 360.000 euros para os concellos de Agolada, Vilagarcía de Arousa e Rodeiro. Tamén preto de 1,8 millóns de euros para dúas estradas provinciais en Moraña e Portas. E, finalmente, demos o visto e prace a recursos do Plan Máis Provincia que ascenden a 2,5 millóns de euros para 12 concellos. Fora da orden do día da Xunta de Goberno, dous asuntos. Un é adiantarvos unha desas sorpresas que vos dixen a semana pasada que había en torno aos primeiros premios Turismo Rías Baixas, e a outra é, aproveitando que o domingo celebramos o Día das Letras Galegas, en conmemoración a Begoña Camaño, pois quero facer un balance de todo o que fai esta casa a prol da nosa lingua, do galego. E comenzamos e facémolo no bloque de cultura, concretamente no máis escénicas, porque hoxe aprobamos a relación de espectáculos de teatro e danza do circuito máis escénicas para este ano 2025. É unha iniciativa que está pensada para todos os concellos de menos de 20.000 habitantes, que son 51 na provincia. Destinamos un orzamento de 204.000 euros, que foi 9.000 euros máis co ano pasado. Imos a programar case 140 espectáculos a realizar ata marzo do ano 27 en 50 concellos. Un Tomiño non o solicitou, por lo tanto non vai a recibir, e aquí van a poder ter ata 5 actuacións cada concello e recibe ata 4.000 euros. Seguimos desta maneira, apoiando a nosa cultura e dedicando todos os esforzos para que chegue a todos e cada un dos recunchos da provincia, independentemente da poboación do concello. E agora falo de benestar social e concretamente do programa de envellecemento activo, o programa Provincia Activa. Falamos dunha iniciativa que está dotada con preto de 270.000 euros, isto é un 86% máis que o ano pasado, e, como sabedes, aquí buscamos promover espazos de encontro e de intercambio de experiencia para as persoas maiores da nosa provincia. Pois ben, hoxe aprobamos a relación de entidades admitidas que poderán desenvolver estes obradoiros ao abeiro deste programa, un total de 253. E como resumo desta convocatoria, gustaríame dicir que desos máis de 250 entidades que xa foron admitidas, 160 contan cun obradoiro axudicado e as 93 restantes están en lista de agarda. Estas 160 entidades que teñen obradoiro axudicado son de 44 concellos da provincia e vai a permitir mobilizar máis de 4.000 persoas maiores de 50 anos. Este ano, os obradoiros engloban 7 áreas diferentes: benestar natural, saúde e movimento, emociónate, outra vida, con ritmo, redeiras e cerebro activo. En definitiva, queremos na necesidade de romper fendas, de non deixar nadie atrás, e por iso apostamos por programas como este, sumando recursos para fomentar o envellecemento activo e aumentar a calidade de vida das persoas maiores da provincia. E agora, imos ao bloque de apoio aos concellos. Comenzamos polo Plan Extraordinario, terceiro, de infraestructuras deportivas, porque hoxe aprobamos preto de 360.000 euros para os concellos de Vilagarcía de Arousa, Rodeiro e Agolada. Agolada recibirá preto de 90.000 para financiar melloras no seu polideportivo municipal. Rodeiro, como eu mesmo anunciei uns días, outros 90.000 euros para a construción dunhos novos vestiarios a carón do pabellón polideportivo e das pistas de pádel, que tamén están financiadas pola Diputación, e Vilagarcía de Arousa, 180.000 euros para a sustitución de luminarias por tecnoloxía LED.
en varios campos de fútbol e varios pabillóns deportivos. Así que, unha semana máis, seguimos sumando recursos en prol, en beneficio dos concellos para que melloren as súas instalacións deportivas, construían unhas novas ou as modernicen, e un terceiro plan que suma 20 millóns se engadimos os dous anteriores. Un destino dos recursos que os concellos, ora cando os visitamos ou nos lo dicen, que era fundamental esta línea de axudas, pero tamén fundamental o feito que os dirixiramos hacia ese instalacións, porque moitos, probablemente, se non fora con ese camiño hacia as infraestructuras deportivas, non investirían nas mesmas. E remato cos outros temas, estradas provinciais e máis provincia. No relativo a estradas provinciais, aprobamos recurso por valor de preto de 1,8 millóns de euros para melloras en dúas estradas ao seu paso por Portas e Moraña. Aprobamos o proxecto para contratar as obras da mellora da estrada de Caldas a Vilanaviña, ali concretamente no treito o treito antigo onde está a azucreira, por un valor de 540.000 euros. Eso é o orzamento desta obra no Concello de Portas. E axudicamos por 1,2 millóns de euros as obras de ensanche e mellora da estrada Mane Rebón, en Moraña, aquela famosa obra, xunto con outro par delas que no ano 2015 as máquinas estaban ali para iniciar e foron retiradas e esos proxectos pasaron ao queixón hasta que chegamos nós ao goberno fai case 3 anos. En definitiva, como cada semana, seguimos destinando recursos para mellorar a seguridade viaria, a rede viaria, os máis de 1.600 kilómetros e facéndoa máis segura para os usuarios e reforzando todo o que é a estrutura, o que nos permite que, cando veñan mal dadas, se falamos desde o punto de vista meteorolóxico, pois estean preparadas e podamos afrontar meses como os do inicio deste ano, donde as choivas apenas tiveron incidencias na rede provincial que contrasta ca rede estatal, que teño que, unha vez máis, facer un chamamento porque os meses van pasando e aquí requírense actuacións urxentes nas estradas nacionais. E plan máis provincia. Aprobamos 2,5 millóns de euros para 12 concellos. Temos 3 liñas, liña 1 de investimento, liña 2 de gasto corrente e liña 3 de activación do emprego. Investimento. Demos luz verde a preto de 1,8 millóns de euros. Crecente. Case 90.000 euros que van a servir para cubrir a achega municipal que ten para a instalación do céspede artificial no campo de fútbol municipal. Unha actuación que vai a ser financiada ao 100% por parte da Diputación con preto de 600.000 euros. Agolada. Antes falaba de 90.000 euros para o pabillón municipal, agora 100.000 para o camión do lixo. Concello de Sanxenxo. Destinamos 125.000 para pavimentar a Rúa Vigo, o Paseo de Silgar e o Camiño de Baltar. Ponteareas, aprobamos 145.000 para ampliar a piscina. Aquí é esta unha actuación que conta cun orzamento de 1,5 millóns e xa investimos 1,1 ao abeiro do Plan Extra 2025. Mos recibe 215.000 para unha obra que é a da mellora da contorna da igrexa de Sanguiñeda. Ademais, Ponte Calderas recibe 335.000 euros para 2 proxectos. Un deles que é financiado ao 100% pola Diputación, que é a recuperación peonil dos espazos entre a Praza de España e Antonio Orge. Ali vamos a agora destinar 115.000 euros do plan máis provincia e é unha actuación que conta con un orzamento de 580.000 euros. E a segunda actuación son 220.000 euros para realizar obras e melloras en 5 viais de titularidade municipal. Para Vilanova de Arousa, outra actuación financiada ao 100%, falamos dun proxecto de recuperación de espazos urbanos e aprobamos 370.000 euros. E o mesmo sucede con Gondomar, que vai a contar con 400.000 euros para a adecuación da vía e mellora de servicios para a creación dun itinerario peonil en Borreiros e completa así o orzamento dos 1,3 millóns de euros, 100% da Diputación. Liña de gasto corrente, liña 2, 510.000 euros para Cambados, Alama, Tui, Cangas de Morrazo. Cambados,
vai recibir 90.000 para a súa programación cultural, deportiva e social, a Lama 125.000 para os honorarios de asistencia técnica anual, TUI preto de 140.000 para o servizo de roza e limpeza da marcha das vías de titularidade municipal e, por último, Cangas de Morrazo contará con 150.000 para as festas do Cristo e outras actividades. Liña 3, de emprego, de novo Cambados, recibirá 210.000 euros para contratar a 19 persoas desempregadas. E xa fora dos asuntos da Xunta de Goberno, quero adiantarvos esas sorpresas que vos decía a semana pasada que traen estes primeiros premios Turismo Rías Baixas que se van a celebrar o 28 de maio en Baiona. É unha xornada que vai máis alá da entrega desos premios, porque o noso obxectivo é reunir a todo o sector turístico provincial para avanzar no posicionamento do noso destino como piar de referencia e un piar turístico no norte peninsular. E que mellor xeito de facelo que incorporando novas estrategias, que tomando notas sobre cuestións relacionadas co liderado, entendemos que é importante. Por iso que o que faremos o 28 de maio, ademais dunha persoa, da man dela, que sabe moito disto. E sabe moito disto, está estreitamente relacionada ca campaña do noso destino turístico do ano 26, a túa meta, o teu destino, porque está íntimamente vencellado ao mundo do deporte, a persona da que falo, e tamén a campaña, que é turismo e deporte. Falo-vos de Toni Nadal, o que é tío do tenista, que foi adestrador de Rafa Nadal 27 anos e que ten unha ampla traxectoria como conferenciante nos asuntos que vos decía anteriormente. Así que Toni Nadal estará con nós o 28 de maio nos primeiros premios Turismo Rías Baixas que se celebrarán en Baiona e vainos a chegar a súa visión dos éxitos e de consellos dos que seguramente todos tomaremos boa nota tanto no eido profesional como no personal. Así que estou convencido de que o encontro co sector turístico vai ser un éxito e nos vai a seguir apuntalando a provincia de Pontevedra como unha provincia do deporte e unha provincia que ten moito que dicir e así o está facendo como referencia no turismo deportivo. Última cuestión. 17 de maio, Día das Letras Galegas, e eu o que quero facer é poñer en valor todo o que fai esta casa, o compromiso que ten a Diputación coa defensa e a promoción do galego. Este ano é dedicado á escritora viguesa Begoña Camaño, onte mesmo celebrábamos na sede que a Diputación ten na cidade de Vigo o acto central, ao redor desta homenaxe, en colaboración ca editorial Galaxia, e aí facíamos actividades relacionadas ca literatura, da man do cole onde estudiou Begoña Camaño, e tamén temos outras actividades para chegar a literatura á cidadanía. Mesmo este domingo, un contacontos no Museo de Pontevedra, pero levarémolo tamén aos concellos, e aquí non podemos falar do traballo dun día solo, senón de dun traballo que hai que realizar todo o ano. Porque a defensa do galego, insisto, non se pode limitar a unha data, a un día. Son os 365 días do ano. E para iso require políticas estables, un apoio institucional e recursos continuos, e non só na área de normalización, que é a que eu levo e teño e dirixiu personalmente, senón que de xeito transversal en todas e cada unha das áreas da Diputación de Pontevedra. O galego é a miña lingua. Non digo nada novo, que emprego sempre. É a lingua que emprega esta casa, a Diputación, na súa totalidade, e é unha cousa que nos move en diferentes actuacións. Apoiamos económicamente a edición de publicacións en galego e proxectos de investigación vinculados á nosa cultura e historia, cun orzamento de 100.000 euros. Estas axudas permitironos impulsar máis de 70 publicacións promovidas por asociacións en ánimo de lucro. 9 concellos beneficiáronse de 200.000 euros para manter ou crear a rede de servizos de normalización lingüística. Existen liñas de axudas específicas para concellos e tamén para asociacións culturais.
A Diputación aposta máis que nunca pola creación literaria en galego. Creamos uns premios, que son os premios Castelao de textos teatrais, así como outros certames que temos vinculados á mocidade e ao xornalismo en galego. Quero destacar a labor importantísima que fai a editorial da Diputación, que conta xa con 600 títulos publicados. E logo, que a defensa do galego está no conxunto da programación cultural da institución. O galego é a lingua vehicular do máis escénicas, do máis música, das campañas de Rías Baixas e nas liñas de apoio a festivais audiovisuais, musicais e de artes escénicas. É dicir, que todo o que se produce se fai nesta casa faise en galego. En definitiva, que a Diputación de Pontevedra vai a seguir traballando para fortalecer o prestixio social do galego e para apoiar a creación cultural no noso idioma, porque defender o galego é tamén defender a nosa identidade, a nosa cultura e o noso futuro. Eu, pola miña parte, era o que tiña que trasladarvos, e non sei se hai algunha pregunta ou cuestión que aclarar. Non coñezo o detalle todos os proxectos que hoxe foron 12 concellos, e que son, ao mellor, 26 proxectos. Si sei que a actuación no Paseo do Silgar, pero, en todo caso, eu podría, a continuación, darche o detalle. Son actuacións que vai en 3, e por iso descoñezo. Tens que entender que non teño todos e cada un desos proxectos, pero, además, tampouco non é moi grande a cuantía, entre comillas, porque se for unha cuantía máis grande sempre te quedas, mira, isto é o que é.